A actuación do grupo de música tradicional Os Carabeiros marcará o inicio este venres do ciclo de actividades en homenaxe ao escritor pobrense Vitoriano García Martí. Tras percorrer as principais rúas da vila, darán paso á ofrenda cívica que terá lugar ante o busto do autor na praza que leva o seu nome. A homenaxe, por suposto, é na praza que leva o seu nome e no busto que no seu momento puso a Diputación e o Concello, a Diputación da Coruña e o Concello nos anos 80, creo que foi no 86, lle dedicaron un busto e aí vai ter lugar a ofrenda cívica das autoridades, como fillo predilecto que é desta localidade. E logo, o quixemos poñer como novidade tamén unha pequena mostra, unha inauguración, sobre todo un aperitivo para que o público da comarca e o público da localidade vexa a don Vitoriano onde ten que estar. Si está no museo, pero é fillo predilecto da localidade. Entón, quixemos abrirlle as portas tamén do Concello, onde está o seu diploma como fillo predilecto, e vamos facer unha pequena escolma de citas. Neste caso, decidimos poñer as voces de 5 autores galegos, Blanco Amor, Valle Inclán, Vilar Ponte, Otero Pedrallo, e unha declaración propiamente del sobre o que é a dignidade das persoas. Xa o sábado terá lugar unha lectura pública de textos do autor a partir das 7 da tarde no Museo Valle Inclán. A continuación presentarase a edición facsimilar da novela Unha Más, coa intervención do crítico literario Xesús Laíño. E decir que un ano máis tamén vamos a entregar un fastímil de Vitoriano, que tamén é algo que implantamos desde o primeiro ano, non? E cada ano queremos facer un libriño del para repartir entre os veciños e veciñas, que creo que é importante que o coñezan e que coñezan a súa obra. Obra que, ademais, se a leemos a día de hoxe, Vitoriano é unha persona que parece que está escribindo hoxe en día. Os textos que nos tocou ler outros anos parecía que estábamos falando do día de hoxe, non? Con este ciclo, o Concello da Pobra renova o compromiso adquirido hai 5 anos coa figura do xenial escritor, fillo predilecto da Pobra, a través do Museo Valle Inclán, depositario dos fondos manuscritos, bibliográficos e fotográficos cedidos pola familia.